Preservar este espazo de gran valor paisaxístico e medioambiental na zona do Monte Chazo é o principal obxectivo deste grupo de veciños que se opoñen á construción dun camping nese lugar, pertencente a terreos da comunidade de Montes de Abanqueiro. Entenden que de levalo adiante impediríalles poder disfrutar dun entorno privilexiado que con tanto esforzo protexeron varias xeracións de veciños da parroquia. Nos entendemos que se se leva a cabo o proxecto de campismo aquí con todas as instalacións que proxectan, que son bastantes, porque aparte das cabañas, o proxecto que está ahora mismo no Concello, entregado no Concello de Boiro, plantexa tamén que vai haber lavandaría, supermercado, restaurante con cafetería, un aparcamento, pistas deportivas, creo que tamén un parque infantil, un almacén e unha recepción. Iso vai a supoñer unha gran deforestación deste espazo natural, que lle levou tantísimos anos facerse. Todas as persoas que estamos aquí vimos como foi medrando e como se foi convertindo no que é. Afirman que non se opoñen ao proxecto, pero sí ao seu emprazamento. Segundo eles, existen outras zonas en terreos da comunidade máis propicias para construir este tipo de aloxamentos turísticos e tamén menos lesivas para o entorno. Nos o único que pedimos, tanto a administración local e autonómica, así como a comunidade de Montes e a propia promotora hosteleira, é que fagan o seu proxecto noutro sitio. A propia comunidade de Montes dispón de outros montes que poderían ser perfectamente válidos. Os veciños tamén critican o escurantismo existente ao redor do proxecto e a operación de cesión dos terreos por parte da comunidade á empresa promotora por un período de 20 anos. Consideramos que houve un ocultismo porque o mínimo eu creo que, sendo comuneiros como somos de pleno dereito, que nos tiñan que ter dito, pois mirade, hai esta iniciativa aquí, se queredes asistir á asamblea ou que fora, sabes? Entón creemos que non fixeron as cousas ben e estamos pois moi decepcionados porque nese sentido non tivemos capacidade para actuar no momento en que se aconteceron esas asambleas e a posteriori agora o único que podemos facer pois é eso, intentar facer toda a forza posible para preservar o monte e que non se leva a cabo. Din que levarán a súa protesta ata as últimas consecuencias. Levan recollido preto de 3.000 sinaturas e teñen convocada para o 1 de xullo unha concentración no propio lugar onde se pretende levantar o camping, ás 7:30 da tarde, a que convidan a toda a veciñanza a asistir. Sabemos que o monte de por si non se pode defender e que temos que ser as persoas que valoramos os espazos naturais os que pois un pouco preservemos estes espazos e o que queremos pois eso, darlle visibilidade a esta situación, é iso que por favor se cambie a ubicación, que se preserva o monte tal como está, podamos todo o mundo gozar dese espazo e non que se beneficie, pois neste caso, unha única empresa e se teña que perder este patrimonio natural.